O proxecto de interese autonómico que plantexa a construción de máis de 2.000 vivendas públicas en San Amaro arrancou sen dialogar cos veciños afectados. E a principal crítica que recolle o PSOE na moción que hoxe presentou no Pleno pontevedrés. Hoxe temos uns veciños e veciñas que non saben canto se lles vai pagar polas súas vivendas, que non saben canto se lles vai pagar polas súas fincas, polas parcelas que teñan na zona, que non saben como se vai ordenar ese ámbito, que non saben nada prácticamente do que se vai facer ali. E o que está pedindo esta moción é que antes de dar máis pasos, antes de desenvolver o PIA de xeito absolutamente efectivo, se escoite, se fale con eles e se lles dé solucións. Puentes defendeu que o texto non pide a paralización do proxecto, o que reclama que Concello e Xunta se reúnan cos afectados para estudar posibles cambios no ámbito de actuación, tamén acordar compensacións xustas. Ante a falta de información, a xente o único que ten son publicacións oficiais no Diario Oficial de Galicia. E o único que está publicado a día de hoxe no Diario Oficial de Galicia é que os seus terreos valen entre 2 e 10 euros. Hoxe, que aínda non está desenvolvido iso, que escoitemos aos veciños e veciñas para neste momento que é o preciso, cando aínda hai moi poucos pasos dados, se empecen a facer ben as cousas e se fagan de acordo coas necesidades que teñen os veciños e veciñas de Pontevedra. Pro BNG o texto da moción socialista supón retrotraer o PIA 2 anos atrás e recordou que o proxecto foi aprobado por unanimidade no Pleno. Así as cousas, asegurou que o Goberno local apoia a reclamación de conseguir indemnizacións xustas pros afectados. Comprendemos completamente todas as vosas preocupacións. Cando estamos a falar de casas, estamos a falar de proxectos de vida. Que saibades, veciños e veciñas, se me permite, que vos tutee, que desde o Goberno local ides contar con noso apoio para que estes PIA que se está promovendo por parte da Xunta de Galiza sexa compensado económicamente de maneira xusta, pero que non podemos, como xa vos transmitimos, é frear que se construa a vivenda protexida na cidade. Pola súa banda, o Partido Popular sinalou a falta dun PEXOM actualizado como a orixe deste problema e da falta de vivenda en Pontevedra. Domínguez defendeu ademais a xestión da conselleira de Vivenda, María Martínez Allegue. Si hay un gran responsable y si hemos llegado a esta situación, entre otras muchas cosas, es porque el señor Lores no hizo su trabajo y no desarrolló un plan general de ordenación municipal. Los últimos responsables, y hablaba de responsabilidades, somos todos los que estamos aquí, pues todos hemos aprobado por unanimidad ese PIA. Finalmente a moción saiu adiante cos votos a favor de PSOE e Partido Popular. O BNG optou pola abstención.